Un saúdo agarimoso a todas as persoas que seguen regularmente este programa semanal, que pretende informarlles sobre as novas do atletismo galego. Como saben, a tempada atlética comeza o 1 de novembro de cada ano e remata o 31 de outubro do ano seguinte. Por elo, estamos na recta final da tempada 2010-2011. Esta etapa coincide co momento álxido das principais carreiras populares da nosa comunidade. A pasada semana ofrecíamos un amplo reportaxe sobre Coruña 10. En este programa informaremos sobre a carreira popular Vigo máis 11, que tivo un gran éxito de participación. Preto de 1400 atletas atravesaron a liña de meta na carreira absoluta. Pero o equipo do programa preparou outros contidos que esperamos que sexan do seu agrado. Entre eles, coñeceremos un pouco máis o núcleo de alto rendimento da Coruña, dirixido polo adestrador Raimundo Fernández, asentado sobre a Escola de Lanzamentos da Coruña, e que deu historicamente grandes satisfaccións ao atletismo galego, porque no mesmo formáronse catro atletas olímpicos e múltiples campións de España. Estos serán algúns dos contidos que poderán ver neste programa de Citius Altius Fortius que comeza xa. Disfruten do mesmo. O pasado domingo día 16 disputouse en Sada a primeira carreira da auga Gotas para Níger, organizada polo Concello de Sada e o clube local o Atletismo Sada, baixo unhas condicións óptimas para o desenvolvemento atlético. Ás 11:15 tería lugar o desenvolvemento dunha andaina solidaria, que tamén contaría con presencia destacada no eido deportivo, sendo desta vez o exxugador de baloncesto da ACB internacional Miguel Juane, quen tomaría parte na mesma. Logo da disputa da andaina tivo lugar a proba estrela da xornada, ca saída dos participantes nos 10 quilómetros solidarios. Percorrerían as rúas do concello sadense, con saída en meta na Casa da Cultura Pintor Llorens, discurrindo pola avenida Barrio da Maza, Cortiñón e parroquias de Mondego e Riobao. O primeiro en cruzar a liña de meta sería o coruñés Manuel Oliver, seguido a máis dun minuto polo seu compañeiro de clube Javier Tourís, compartindo podium na terceira posición Ángel Maceira. No tocante á categoría feminina e cunha participación máis discreta que na dos homes, sería a atleta Eusebia Maldonado quen acadaría o primeiro posto, seguida por Verónica Montes na segunda posición e Sonia Botana completando postos de honra. Bueno, é un saúdo moi forte para todos os espectadores de Citius Altius Fortius. Vémonos. O pasado sábado 15 de outubro, nas aulas do Centro Galego de Tecnificación Deportiva en Pontevedra celebrouse o exame para xuiz territorial. Nesta ocasión, como novidade, o exame foi dirixido por persoal da Real Federación Española de Atletismo. Os aspirantes a xuíces desprazáronse de todas as provincias galegas, presentándose un total de 46 alumnos, 35 homes e 11 mulleres. O Comité Galego de Xuíces conta xa con máis de 300 membros, distribuídos polas catro provincias da nosa comunidade. A formación de novos xuíces, así como o reciclaxe e actualización dos actuais, é determinante para o presente e o futuro dun deporte tremendamente cuantificado á hora de establecer os rendementos dos atletas. Precisamente neste colectivo de xuíces recae a responsabilidade de outorgar a legalidade dos rexistros e actuacións dos atletas. Dende aquí, dende Coruña, un saúdo para Citius Altus Fortus. Na cidade de Oviedo disputouse o pasado domingo unha das carreiras correspondentes ao circuito Divina Pastora. Debido á proximidade xeográfica, un grupo de atletas galegos populares tomaron parte na mesma. De entre os ilustres participantes destacou a presenza de Fermín Cacho, campión olímpico en Barcelona 92 nos 1500 metros. A proba contou con preto de 1400 participantes. A vitoria correspondeu ao atleta internacional madrileño Chema Martínez. Sobre un circuito de 10.000 metros marcou un tempo de 31:19. Na categoría feminina viviuse un interesante duelo entre Marta Esteban e Paula González, cun triunfo para a primeira con 35 minutos e 6 segundos. Pois nada, un saudiño moi agarimoso para todos os telespectadores deste novo programa, que ogallá dure moitísimo tempo e anime a que moita xente practique máis este atletismo, este deporte noso así que con todo o meu cariño para os espectadores de Citius, Altius, Fortius, hasta a próxima. Había que buscar novos retos para dar ese salto de calidade que pretendía. Ante o medio estreito marxen de mellora nas probas de curta distancia 5000 e 10.000, debido en parte aos escasos 5 anos que levo correndo desde que deixei a marcha no ano 2006, decidín lanzarme á aventura de preparar unha maratón. Con esta declaración, o lucense Manuel Hurtado, actual campión galego de media maratón, xustificaba o seu desexo de iniciarse no mundo da maratón. E así o fixo, o pasado fin de semana, 16 de outubro, rematou a súa primeira maratón na cidade de Ámsterdam. E o seu debut foi moi esperanzador, xa que fixo un rexistro de 2 horas, 16 minutos e 2 segundos, obtendo o posto 22 da clasificación xeral. A tipoloxía deste atleta galego é moi propicia para adaptarse ás exixencias das probas en ruta, polo que vislúmbrase un futuro moi prometedor para Manuel Hurtado. O vencedor da proba foi o keniata Wilson Chebet cun tempo de 2 horas, 5 minutos e 50 segundos. O atletismo, deporte que iniciou o movemento olímpico, terá o seu espazo semanal no programa Citius Altius Fortius. Non o perdas. Un saúdo. Máis de 1500 atletas déronse cita o pasado domingo día 16 de outubro na rúa Concepción Arenal de Vigo para participar na quinta Carreira Popular Vigo máis 11 Trofeo El Corte Inglés. Unha cita que xa conseguiu facerse un oco no calendario atlético da comunidade. A proba estivo organizada pola Delegación da Federación Galega de Atletismo en Vigo e patrocinada polo Concello de Vigo, El Corte Inglés, Nova Caixa Galicia, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. Nunha mañá perfecta para a práctica do atletismo, ás 11:11 dábase a saída dunha proba que contaba coa grande ausencia de Lolo Penas, vencedor das dúas edicións anteriores, e deixando a Lekile e Nimo como máximos aspirantes ao triunfo. As excelentes condicións meteorolóxicas animaron a un numeroso público a presenciar o desenvolvemento desta carreira popular que cada ano conta con máis respaldo de participantes. A recta de saída propiciou bellas imaxes sobre esta marea de corredores. Tal e como sucede na meirande parte de probas deste xénero, a maioría dos atletas pertencían á categoría masculina. Nimo colocouse na cabeza nos primeiros compases da carreira, pegado aos seus talóns levaba a Lekili e a Casada. Por detrás, un grupo de tres corredores formado por Daniel Bargiela, Elías Domínguez e Robertas Geralavicius trataban de enlazar coa cabeza polo areal. Foi en van, Lekili mandou o primeiro aviso, cambiou o ritmo e só Nimo puido responder. Foi un duelo que non defraudou nos seus inicios, pero no quilómetro 4 a carreira xa quedou sentenciada a favor do marroquí afincado en Ourense, tras a retirada do santiagués. O santiagués chegaba nun bo momento de forma, xa que chega de lograr a mínima olímpica no maratón de Berlín. Se ben a distancia de 11 quilómetros se lle quedaba un pouco curta. Finalmente, Lekili gañou, parando o cronómetro en 34 minutos e 17 segundos. 15 segundos máis tarde entraba en meta a Casadaki. En terceiro lugar clasificouse Daniel Bargiela, sendo o cuarto Elías Domínguez. En féminas, a máis rápida foi Solange Pereira, 39.37, seguida moi de preto por Patricia Méndez, 39.41. A veterana Soledad Castro tampouco defraudou, 41.32, e alcanzou un meritorio terceiro posto. Os nenos e nenas infantiles e cadetes disputaron conxuntamente a súa carreira, sendo en cadete masculino Adrián Lago, Federico Mintegui e Carlos Vidal primeiro, segundo e terceiro, respectivamente. En nenas cadetes, os tres primeiros postos foron para Uxía Pérez, Carmela Cardame e Ángela González. Destacar a actuación da infantil Iria Rodríguez, que quedou de cuarta na clasificación xeral infantil e cadete. Na categoría Benxamín e Alevín estiveron na liña de meta máis de 100 nenos. En resumo, éxito de participación e organización desta nova edición de Vigo máis 11. Por la carrera para mí eso fue muy fácil porque como estoy entrenando bien y corriendo más fácil. Por el circuito tiene subidas y bajadas, entonces para mí esta carrera eso fue bien, más fácil. Por los corredores que hay buena gente como Pedro Nimo, pero no sé lo que pasa para ese chaval, ese campeón, paró casi el kilómetro 3. No acabó la carrera y sigo yo la carrera solo con mi ritmo hasta el final. Bueno, hoy la carrera de Vigo más 11 muy bien. He podido vencer a Patricia Pereira, a pesar de en medio de la carrera tener unos problemas estomacales, pues pude remontar y poder ganar la carrera. El ambiente muy bueno, como todos los años, y espero poder volver el próximo año. Bueno, estamos en el Vigo más 11, una gran prueba de atletismo que tiene todas las características de lo que en esta ciudad gusta, ¿no? En Galicia. Es una carrera popular en la que se combinan los grandes especialistas, los que ganaron las pruebas absolutas en cada categoría, con la participación de cientos y cientos de personas que les gusta practicar deporte por el hecho de practicarlos. Y de esta forma seguiremos cooperando para que el deporte en Vigo siga siendo uno de los lemas de la ciudad. Moi bos días, quero felicitar en primeiro lugar aos organizadores da carreira, pero sobre todo aos participantes, porque hoxe foi un día do atletismo en Vigo. Nós estamos a facer unha aposta importantísima, o deporte nas rúas, este é o camiño, ver correr nenos dende 7 ou 8 anos hasta maiores de 60, isto é o que queremos, esa aposta por tener unha Galicia máis saudable. Un saúdo moi agarimoso para todos os espectadores de Citius Altius Fortius. Espero veros nos próximos programas, a todos os nenos e os veteranos tamén. Ata logo. A actual estrutura do Plan Galego de Tecnificación da Federación Galega de Atletismo prevé distintas categorías dos seus núcleos, cada un das cales ten que atender determinadas condicións específicas para acadar o seu recoñecemento. Algúns deles son xerados no ámbito dos clubs, como os NIBA ou Núcleos de Iniciación Básica Atlética. Outros no ámbito dos adestradores, como os NUSA ou núcleos sectoriais, que xa teñen unha natureza máis especializada. Pero hai dous núcleos en Galicia de alto rendemento deportivo ou NARA, no campo dos lanzamentos, cunha plena especialización por parte dos seus técnicos e atletas. O núcleo de Vigo dirixido por José Manuel Hermida, que foi na súa xuventude un atleta especializado en martelo, e na actualidade está colleitando un enorme éxito como adestrador. Asemade, o núcleo de alto rendemento da Coruña. Ao frente do mesmo atópase o prestixioso técnico Raimundo Fernández, que na súa mocidade foi tamén un destacado decatleta, chegando a acadar unha medalla no Campeonato de España absoluto e gañando varios títulos autonómicos no lanzamento de xabelina. Raimundo Fernández, licenciado en Educación Física e adestrador nacional de atletismo. Conta con máis de 30 anos adicados ao mundo do adestramento dos lanzamentos, un sector de gran complexidade técnica. O resultado deste compromiso con estas disciplinas marcou a vida deste adestrador coruñés. A súa paixón polos lanzamentos foi fundamental para que no ano 1985 o presidente da Federación Coruñesa de Atletismo, Jorge Doncel, fundara a Escola de Lanzamentos da Coruña. Dende entón, Raimundo Fernández continúa como director técnico da mesma. Y por la gran tradición que siempre hubo en esta ciudad, Por los lanzamientos. No nos olvidemos que aquí ha habido en otras épocas atletas de muchísima valía, como Pepe Otero en martillo, Lorenzo Martínez, Conrado Durántez. Esta tradición que ya existía en La Coruña, pues darle una forma, digamos, un apoyo pedagógico serio con cara al futuro. Y entonces se apoyó y se creó, como digo, la Escuela de Lanzadores de La Coruña en el año 1985. La primera promoción fue en 1985, aproximadamente 20 o 30 muchachos y muchachas se iniciaron en esta andadura. Se me nombró a mí el director técnico de la misma y ya en esta primera edición, esta primera generación, pudimos contar ya con la que fue, sin lugar a dudas, el buque insignia de la escuela, la lanzadora de disco olímpica Ángeles Vallejo Rico, que se inició ya a la edad de 13 años, recuerdo, todavía tenía 28 metros en disco, una lanzadora que más adelante pues daría la mayoría de edad al disco español, elevando el récord hasta los 60-56. Pero Ángeles Barreiro non foi a única atleta destacada, porque ata agora a Escola de Lanzamentos da Coruña contou xa con máis de 20 atletas internacionais, colleitando máis de 100 medallas en campeonatos de España, 26 delas correspondentes ao título absoluto. Tamén formou nada menos que a catro atletas olímpicos. A súa importancia é tal que na década dos 90 chegaron a coincidir adestrando cinco atletas que tiveron a plusmarca española absoluta. Ángeles Barreiro e David Martínez no lanzamento de disco, Marta Míguez e Julián Sotelo no xavelina e Dolores Pedrales no lanzamento de martelo. Esta singularidade non foi repetida no atletismo español. Bueno, evidentemente han sido, posiblemente yo pierdo la cuenta, pero en estos ya 26 años que llevamos de andadura de la Escuela de Lanzamientos de La Coruña, pues han pasado yo creo que 70 o 80 atletas por nuestras manos. Pero evidentemente algunos han destacado más que otros, evidentemente. Hemos tenido un bagaje internacional, pienso que a nivel nacional destacable. Hoy en día, en los lanzamientos, quizá la Escuela de Lanzadores de La Coruña es un referente a nivel nacional e incluso a nivel internacional. Como ya dije anteriormente, quizá el buque insignia y la primera de todas fue Ángeles Barreiro, que fue olímpica en Barcelona y fue campeona de España en 11 ocasiones, creo recordar. En la década de los años 90 prácticamente era imbatible, ¿no? Después tenemos a Julián Sotelo, lanzador de jabalina, que es récord de España, aunque también otro atleta mío, Gustavo Dacal, en Pontevedra le batió por 2 o 3 centímetros la marca, y hay las dudas, la Federación Española no admite, parece ser, su récord conseguido limpiamente por Gustavo, y sin embargo la gallega sí lo da como récord de España. Sea como fuere, el récord de España de jabalina está en la Escuela de Lanzadores de La Coruña, o bien Julián Sotelo o bien Gustavo Dacal. Bien, estamos hablando de Julián. Julián fue evidentemente uno de los atletas también referentes a nivel nacional en lanzamientos y en la escuela. Otra de las piezas, de las columnas importantes, tuvo momentos brillantísimos. Julián fue medalla de oro de los Juegos del Mediterráneo, con récord de España y récord de los Juegos. Fue 2 veces medalla de plata en los Juegos Iberoamericanos. Ganó el Campeonato de España, yo no creo recordar, no tengo ahora aquí los datos, pero creo que fueron 5 o 7 veces, no recuerdo exactamente. Y en su momento también pues, fue un lanzador de jabalina imbatible. No nos podemos olvidar tampoco de otra jabalinista, que ahora es su mujer, Marta Míguez. Marta Míguez también fue en su momento récord de España, olímpica en Sydney. Se quedó a las puertas de los 60 metros, creo que se retiró prematuramente, quizá era un atleta que prometía distancias superiores a los 60 metros, un atleta también de mucho relieve. También pasó por nuestra escuela y se entrenó durante algunos años David Martínez, que fue olímpico en Barcelona 92, lanzador de disco y récord de España. Y también otros atletas de otras generaciones de mucho nivel, como puede ser Mercedes de Santaló, que fue 2 veces campeona de España de lanzamiento de disco. Tenemos a mi hijo, el Necho Fernández, que fue también bicampeón de España de jabalina en categoría absoluta. Y luego pues otros referentes que están surgiendo en las últimas generaciones, como fueron por ejemplo José Vila Cedrón, que fue campeón de España en categoría junior y promesa. Tenemos a Manuel Uriz, que ya ha sido campeón de España en categoría juvenil, categoría junior, categoría promesa, y que ya ha elevado su marca a 72 metros con 22 años que tiene. Y, por supuesto, la gran promesa, el más joven de todos, el javelinista Borja Barbeito, que es campeón de España junior, subcampeón de España promesa y récord de España junior con una excelente marca de 71,86 que le permitió ir a los campeonatos del mundo de su categoría. Creemos que el futuro es de él, es uno de los referentes más importantes que hay en este momento en la jabalina y yo creo que probablemente el futuro es de él. Evidentemente falta otra de las chicas importantes dentro de la escuela, que era la martillista Dolores Pedrals, una atleta de gran tesón, de enorme fuerza, que tuvo su momento más brillante en los Juegos Iberoamericanos, en Mar del Plata, fue medalla de oro, récord de España y récord de los campeonatos. Creo que fue el momento más feliz desde el punto de vista deportivo de su carrera, ¿no? El ser un referente internacional hizo que algunos atletas de altísimo nivel internacional se pasaran también por esta escuela a entrenarse, algunos con sus entrenadores y otros individualmente. No me quisiera olvidar de ninguno, por eso voy a intentar leer el papel. Por supuesto, no me puedo olvidar de Teresa Machado, que fue olímpica 3 veces, una muchacha que digamos, de permanencia casi constante todos los años en estas de 2 o 3 meses en la escuela. Mario Aníbal, otro portugués que fue campeón de Europa de heptatlón, en la escuela a preparar sus especialidades de lanzamientos. Kirsten Heller Smith, que fue olímpica en Barcelona y fue en medalla de plata en los Juegos de la Commonwealth en jabalina, una atleta que sobrepasaba los 64 metros en jabalina, que luego más tarde sería la entrenadora de Valerie Vili, la actual campeona del mundo y olímpica de lanzamiento de peso, que también, junto con su entrenadora, se estuvieron entrenando con nosotros aquí en La Coruña. Naidi Gómez, cómo olvidarnos de Naidi Gómez, la heptatleta portuguesa y también saltadora de longitud, que también vino aquí a entrenarse con nosotros. Roberto Moya, que fue medalla de bronce, el cubano Roberto Moya, que fue medalla de bronce en los Juegos de Barcelona en disco y que se entrenó también con nosotros. José Díaz, el recordista argentino de lanzamiento de martillo con 76 y algo, no creo recordar, que se entrenó también aquí con nosotros. Y en búlgaro, Vasil Baklarov, que fue campeón de Europa en categoría junior en disco. Esto es quizá, ha habido otros atletas, sobre todo de la escuela portuguesa, de la federación portuguesa, tienen bastante costumbre de acercarse por la escuela, pero digamos que estos que he nombrado son los más destacados que han pasado por acá. Bueno, y en la actualidad, ¿qué queda de todo esto y toda esta historia ya de 26 años? Bueno, pues este año, en este momento, en el año 2011, la escuela todavía ostenta el récord de España absoluto de jabalina. Como ya habían hecho, exequo, pues, según como se quiera tomar, Julián Sotelo, Gustavo Dacal, Julián Sotelo, da igual, tenemos 2 récords de España de jabalina, jabalina absoluta. Por supuesto, tenemos también el récord de España de jabalina en categoría junior por Borja Barbeito. Y todavía sigue vigente, por supuesto, el récord de doña Ángeles Barreiro con los 60-56 en disco, donde las chicas de hoy en día ni siquiera se aproximan a esos resultados. ¿Qué ha pasado este año en los campeonatos, en los distintos campeonatos? Sobre todo los nacionales, que es a los que a mí me gusta tomar como referencia. Pues en el Campeonato de España este año, pues por ejemplo, Mercedes Santaló en los Campeonatos de España de invierno fue bronce en disco. Raimundo Fernández fue bronce en jabalina. Mercedes Santaló fue bronce en disco en el campeonato de aire libre absoluto. Carmen García Porrondo, que es una asturiana que se entrenó este año con nosotros aquí en esta escuela, fue bronce en jabalina. Y Manuel Uriz fue oro en jabalina en categoría promesa y Borja Barbeito fue plata en jabalina también en categoría promesa. Esto es, digamos, los resultados que hemos tenido este año. Hemos hecho un convenio con la Universidad de La Coruña, concretamente con el INEF, y estamos entrenando en estas instalaciones, que son el INEF, perfectas, estupendas, maravillosas, con un módulo cubierto de 60 metros y donde nos ha instalado pues unos artefactos de musculación y atrezo especial para entrenamiento de lanzadores. Al mismo tiempo, la federación ha reforzado a la escuela, dándole la categoría de núcleo de lanzamientos de alto rendimiento de Galicia. El futuro en este momento yo lo veo a través de la figura de dos de mis atletas de jabalina, que son Manuel Uriz y Borja Barbeito. El futuro de la escuela, el peldaño que puede poner y dar la mayoría, así como la dio Ángeles Barreiro al disco español, yo creo que a la jabalina española en este momento un atleta que está perfectamente situado es Borja. Creo que el futuro de la jabalina y la gran esperanza de la escuela se llama Borja Barbeito, sin hacer de menos a Manuel Uriz, un atleta que todavía no conoce su límite y que va en busca de él, tiene ya 72 metros y esperemos que sigan mejorando y que nos puedan dar una alegría y que pongan la guinda a estos años de trabajo con un atleta que pueda representarnos a nivel internacional, pues, con unas garantías de cierto éxito y dignidad, ¿no? Ata vamos con Marina de Viaxes Orzán, que antes de sacar a papeleta co nome do gañador do primer sorteo mensual, vai contarnos algunhas cousas que poden facer co premio. Cóntanos. Vamos a ver, lo puede utilizar para cualquier tipo de alojamiento, en hotel, balneario, lo que quieran, o cualquier tipo de transporte. Gracias. Preto de 50 acertantes acertaron unha das catro preguntas que diximos nos programas anteriores e o gañador é... Vamos a ver. Mila López Seoane. Parabéns, Mila. Imos xa coa pregunta da semana. Que atleta de categoría feminina gañou a carreira popular Vigo máis 11? Envíen as súas respostas a citius@fgatletismo.com antes das 20 horas do vindeiro xoves. Todos os acertantes entrarán no sorteo do segundo vale mensual de Viaxes Orzán. Esperamos as súas respostas. Eu tamén vexo Citius Altius Fortius, anímate. Ata aquí o programa de hoxe esperamos que disfrutaran do mesmo. Como estamos en época de carreiras populares, a vindeira semana Citius Altius Fortius desplazarase a distintas localidades galegas, onde se va a celebrar a media maratón de Pontevedra, a terceira carreira popular Arumes do Corgo e a carreira do Concello de Ames. Tamén estaremos no último criterio da tempada, o de lanzamentos que vaise a celebrar no Barco. E acompañaremos a Castellón ao Adas Pro Inor, que vai disputar a final do campeonato de clubs júnior. Estos son algunos dos contidos que poderán ver a vindeira semana en Citius Altius Fortius.